Que soa a Xochilmica? Nun porcentaxe moi grande, sobre todo en traballo de composición de Xan. Moita testosterona. Nótase que somos 5 rapaces aí, moita gana de festa, de imprimir ese carácter á nosa música. Pablo ten un porcentaxe tamén moi grande a hora de encargarse dos arreglos de saxo, de clarinete. A que soa? A que soa? Non hai ninguén que domine por riba dos demais, entón sona un pouco a todos, non? Sopas fai un papel moi grande ca percusión. A que soa Xochilmica? Pois como nombre, a Xochilmica. Pero eu creo que o que si fixamos foi conseguir un sonido diferente cos instrumentos tradicionales. Riba tamén ten un papel moi importante dentro do que é tamén o mundo da percusión, que si as caixas, que si o bongó, que si a hora cada arbuca. A que soa Xochilmica? É música moi directa, o sea, digamos que é potente, facer, sobre todo, divertir a xente. Bueno, ti coa gaita, non? Sí, eu coa gaita, claro. Coa gaita e algún tema co clarinete tamén. Xochilmica, somos os 5. Ti a que crees que soa? Xochilmica, pois